Ola, como están? Un ano e medio antes do accidente ferroviario de Angrois, o xefe de maquinistas da provincia de Ourense elaborou un informe que relataba unha serie de anomalías na liña ferroviaria Santiago-Ourense, unha delas relacionada ca curva da Grandeira. Ese informe foi presentado ante o xuíz que investiga o sinistro polo abogado do maquinista do Albia sinistrado 24 de xullo, o único que mantén a condición de imputado. O letrado dixo hoxe confiar en que esta documentación demostre que a responsabilidade do accidente vai máis alá da que se considera a día de hoxe. O informe datado 26 de decembro de 2011. Nel, o xefe de maquinistas da provincia de Ourense destacaba o brusco descenso de velocidade que era necesario na curva da Grandeira, advertindo que se tiña que facer son o amparo do sistema RTMS. Por iso reclamaba maiores medidas de seguridade, como limitacións permanentes da velocidade a 80 km por hora. Esta información, publicada hoxe por varios xornais, contradí a versión de Adif, que sempre asegurou que nunca houbo ningunha queixa pola seguridade neste tramo ferroviario. En declaracións á Axencia Europa Press, o abogado do maquinista do Albia sinistrado o 24 de xullo amosouse convencido de que este documento cambiará o rumbo da investigación. Ademais, o letrado cree que haberá informes periciais que constaten as anomalías denunciadas polo xefe de maquinistas. Deste asunto falou esta mañá o presidente da Xunta, que defendeu que se faga un intenso exercicio de investigación e aclaración sobre o acontecido en Angrois. Alberto Núñez Feijóo tamén trasladou o seu respecto ás accións xudiciais e a toda a documentación que se inclúa no sumario do accidente. A concelleira de Educación espera que a semana que ven se inicie o expediente sancionador a Clece, a empresa que xestiona as escolas infantís de Conxo e Fontiñas. Será unha vez que estea listo o informe que está elaborando un técnico do Concello para constatar se no servizo houbo máis deficiencias que as detectadas nunha inspección da Xunta no pasado mes de novembro. María Castelao reitera que, en todo caso, Clece será sancionada por eses incumprimentos. A semana que ven o Concello porá en marcha o expediente sancionador a Clece polo incumprimento do contrato para a xestión das escolas infantís de Conxo e Fontiñas. Asegurou no hoxe edil de Educación, que explica que está á espera de recibir o informe dun técnico municipal sobre o funcionamento dos dous centros. Dese informe dependerá cal sexa a sanción a Clece, pero María Castelao lembra que xa hai deficiencias que foron constatadas nunha inspección da Xunta e que non se van pasar por alto. Nos vindeiros días darase xa comezo ese expediente que ten nun comezo xa cuantía suficiente como para inicialo, dado esa inspección da Xunta que nos aseguraba que non había o persoal suficiente para o alumnado que existía na escola, neste caso de Conxo, e tamén en relación á falta de comunicación co Concello, pendiente do remate dese informe do técnico, que permitirá pois verificar se aínda hai máis cuestións que engadir a ese expediente sancionador. María Castelao asegura que a situación nas escolas infantís de Conxo e Fontiñas mellorou moito dende esa inspección da Xunta en novembro. Ademais de incorporar novo persoal para as aulas, Clece mudou aos seus interlocutores co Concello e tamén dispón de traballadores especializados na xestión de escolas infantís. Desprazaron a máis persoal non só ás aulas que era necesario, senón tamén persoal de xestión da empresa con máis experiencia en escolas infantís, que permite efectivamente que se note xa unha mellora pois na prestación do servizo, pero bueno, aínda hai cuestións que resolver. Por certo que a concelleira de Educación tamén anunciou que nos próximos días comezarán as obras de reparación nos colexios que veñen denunciando deficiencias, como o Monte dos Postes, o Raíña Fabiola ou o CEIP de Fontiñas. María Castelao falábanos destes asuntos no Colexio Ramón Cabanillas, onde quixo coñecer de primeira man como xantan os nenos matriculados no servizo de comedor. A concelleira de Educación non dubidou en compartir mesa e mantel cos cativos en probar o seu mesmo menú. Hoxe tocaban macarróns de primeiro e peixe con leituga de segundo. E o certo é que os rapaces do Ramón Cabanillas demostraron ser moi bons comedores, porque a maioría non lle puxeron ningunha pega nin aos macarróns, nin ao peixe. Tampouco fixo a concelleira de Educación, que se amosou moi satisfeita ca calidade do servizo de comedor do que se encarga a empresa Seunión. María Castelao explicou que son máis de 650 os nenos que xantan nos comedores escolares que xestiona o Concello, os que se suman case 200 usuarios do programa de madrugadores. Nos próximos meses todos eles participarán en 3 obradoiros moi novidosos. Co primeiro, os cativos aprenderán a comportarse axeitadamente no comedor, como se dun restaurante se tratara. E no segundo, aprenderán a facer menos ruido na mesa. A terceira das propostas é a creación dunhas hortas nos colexios para que os nenos saiban de onde veñen os alimentos. Se chama mesa comedor
no que trata de implantar un servizo como se fora un restaurante no centro, para que os nenos collan boas costumes e bons hábitos á hora da mesa. Outros dos proxectos que vamos a incorporar tamén é un poquinho facer un horto en cada colexio para que sepa de onde veñen os alimentos. E pois o último apartado que queremos implantar é un de reducción de ruidos nos comedores. Que queremos facer é convertir os comedores non só nun comedor, simplemente queremos facer un aula máis, que sexa onde aprendan tamén. Un administrador concursal decidirá que empresa se vai facer cargo da iluminación despois de que a adxudicataria da viña entrara en concurso de acreedores. A compañía elixida terá que manter os empregados de da viña. Confirmaba a voceira do Executivo local, María Pardo, tras unha xunta de goberno na que se acordaba non autorizar actos de partidos políticos fora de época electoral nos centros socioculturais da cidade. Unha vez a viña entrou en concurso de acreedores, agora será un xuíz quen decida quen vai asumir o servizo de iluminación da cidade. A empresa que o faga terá que manter os postos de traballo de da viña e tamén as mesmas condicións do servizo que lle presta o Concello. Será el juez, el administrador concursal, el que decida cuál de ellas da mejor servicio, o mantiene condiciones o no mantiene, o en qué condiciones se hace el traspaso, ¿no?, de situación. Digamos que aquí hay dos partes. Hay la parte, digamos, privada, que afecta a trabajadores y que afecta a la concesión entre ellos, y está la parte pública, que es que al Concello lo que le interesa es que el servicio se preste igual y por el importe establecido, es decir, que se cumplan las condiciones de trabajo, que es el servicio prestado al Concello. Por certo que María Pardo asegurou que xa están solucionados os problemas de iluminación rexistrados en parroquias como Eixo cun investimento duns 9.000 euros. A voceira do Executivo falaba deste asunto na rolda de prensa posterior á xunta de goberno. Na sesión acordouse non permitir actos políticos fora de campaña electoral nos centros socioculturais da cidade. A norma chega despois de que Nós Unidade Popular pedira usar este tipo de instalacións municipais e de que un informe municipal o desaconsellara. Es en el año 91 cuando sí se decidió dejar los centros fuera de aparte del periodo de campaña electoral que lo establece la normativa general, también fuera del periodo de campaña electoral. Y es ahora cuando se cambia y se dice no, solamente, como dice la normativa general, el periodo de campaña electoral, pero no fuera de estos periodos, porque realmente no hay espacio suficiente para prestarlos. Y porque además creemos que no está dentro de los objetivos de los centros socioculturales, que son para otro tipo de actividades no políticas. Na xunta de goberno de hoxe tamén se decidiu cancelar a adhesión do Concello ao programa Eurocities por ter un gasto elevado de 4.400 euros ao ano e ningún beneficio. Por último, na sesión deuselle luz verde as licenzas para que o consorcio continúe ca rehabilitación do convento de Santa Clara. En esa rolda de prensa, a voceira do Goberno tamén foi preguntada polo servizo de autobús nos lugares de Aradas e Pardaces na parroquia da Peregrina e que os veciños están en pé de guerra tras coñecer que se está estudando a posibilidade de eliminar esa liña. María Pardo di que de momento non hai nada decidido. Se está estudiando, tuvimos Consejo de Administración de Tursa hace el miércoles, creo que fue por la mañana, y se hizo una pregunta en ese sentido y lo que contestó el gerente de Tursa es que se está estudiando pues, la viabilidad y el retorno pues, que tiene un servicio público que hay que prestar, aunque a veces pues, no tenga esa rentabilidad. No me puede decir más. Pois antes desta rolda de prensa, María Pardo visitaba Alameda na compañía do alcalde para comprobar como marchan as obras da cafetería. O recinto estará listo nun prazo de 3 meses, a tempo para poder desfrutar del no verán. O arquitecto responsable do proxecto, César Col, explicou que a cafetería está a ser construída seguindo criterios de sustentabilidade e respecto ao contorno. Hoxe só é un amasillo de ferros, pero dentro de 3 meses esta estrutura estará convertida nunha cafetería. O alcalde Ángel Currás e a concelleira María Pardo achegáronse hoxe a Alameda para coñecer como marchan as obras dun recinto que está chamado a lle dar máis vida ao principal parque de Compostela. Un espacio que durante muchos años tuvo una cafetería, tuvo una churrería, en fin, tuvo una pequeñita terraza y que ahora queremos que eso adquiera todavía mucho más valor. Por tanto, es contribuir a la dinamización de los parques, de los espacios públicos de la ciudad, hacerlos más habitables y en este caso con una obra de ingeniería y de arquitectura del siglo XXI.
A cafetería será unha estrutura acristalada para manter as vistas ao parque e tamén á catedral. Un dos principais retos para o arquitecto César Coll foi integrar no edificio algunhas das árbores da Alameda. O primeiro foi protexer as súas raíces e despois deseñouse un sistema para evitar pingueiras no interior da cafetería. A través del uso de neopreno se haga un anillo cinchando al propio árbol y utilizándolo como un tejido impermeabilizante se haga llegar al cristal sobre el que va a estar en contacto con el vidrio, porque la idea es que tú veas desde abajo con un lucernario el paso del vidrio, del árbol hacia arriba, evidentemente, que es lo que le da una de las características singulares a este edificio, ¿no? Coll explicou que as árbores evitarán que no interior da cafetería faga demasiado calor no verán. Cunha superficie de 120 metros cadrados, o recinto terá un aforo de 90 persoas. Ademais, contará con 2 terrazas, unha pegada á estrutura con 30 prazas e a outra ubicada no espazo da antiga churrería con 80. O edificio foi dotado dun soto que servirá de almacén e no que se ubicará un sistema de recollida selectiva do lixo. Por certo que o alcalde aproveitou a súa visita á Alameda para coñecer as 2 esculturas que se instalaron ao carón da igrexa de Santa Susana. Trátase das figuras de 2 leóns co escudo de Santiago que até o de agora se gardaban no Museo do Pobo Galego. As esculturas do artista Fernando Blanco simbolizan o lugar no que se reunía o Concello de Santiago na Idade Media. E todo isto no mesmo día no que o BNG realizaba un reparto de dípticos na Praza de Abastos. Os nacionalistas non queren que a situación excepcional na que vive o goberno local, que a maioría dos seus membros imputados en causas de corrupción, se convirta en algo normal. O Bloque continuará con esta campaña informativa nos vindeiros días por distintos puntos da cidade. O BNG sairá á rúa as veces que faga falta para amosar o seu rexeitamento que está a ocorrer no Concello de Santiago, con varias causas xudiciais abertas na que están implicados 10 dos 13 concelleiros do goberno local. Hoxe o voceiro do Bloque estivo repartindo información ao respecto na Praza de Abastos nunha acción que os nacionalistas repetirán noutros puntos de Compostela nos vindeiros días. Rubén Cela quixo darlle a razón ao alcalde cando dixo que os nacionalistas son os do non. Estes días decía o alcalde Currás que os do Bloque Nacionalista Galego éramos os do non, non? E en parte ten razón, somos os do non á corrupción, os de non ao desgoberno en Santiago e os de non a mancar a danar a imaxe de Compostela e do seu concello. E por ese motivo xe estamos aquí na Praza de Abastos, pero estaremos as veces que faga falta na rúa e por suposto tamén no concello a denunciar unha situación que non é normal e que o Bloque Nacionalista Galego non está disposto a darlle carta de normalidade. Cela tamén lembrou que fai un ano celebrábase un pleno extraordinario no Concello para analizar a situación xudicial dos membros do goberno e que dende entón xurdiron novas causas como o caso das facturas falsas ou o caso Carril. É por iso que o voceiro nacionalista lle pide ao PP que aparte a todos os cargos públicos que estean imputados por presuntos delitos de corrupción. A nosa seguinte parada é na universidade. Investigacións, teses ou traballos de fin de grao son algúns dos documentos pertencentes á institución que pode consultar calquera persoa a través de internet e que a USC xa ten en funcionamento na rede un punto de acceso aberto á súa produción científica e docente, o repositorio institucional Minerva. Minerva é o repositorio da USC, ou o que é o mesmo, un lugar de almacenamento, neste caso da produción académica da universidade. A través desta canle, o persoal rexistrado pode autoarquivar os seus documentos de forma digital, de maneira que calquera persoa que o desexe poida consultalos ou descargalos, quedando protexida a súa autoría. A universidade trata así de facilitar o acceso a calquera traballo realizado no seo da institución e impulsar o seu coñecemento. Un exercizo, por unha parte, de transparencia. Por outra parte, tan importante é a democratización do coñecemento. Democratización que comeza non os primeiros momentos, pero sí enseguida de poñerse en marcha o ámbito da computación personal. Na mesma liña expresouse a directora da Biblioteca Universitaria de Santiago. Isabel Casal fixo o fincapé na gran oportunidade que supón o acceso libre á bibliografía da USC. Este proxecto se insire dentro das iniciativas internacionais a prol do acceso aberto. O movemento Open Access, ou acceso aberto, promove
o acceso libre e gratuíto á literatura científica e académica como medio para mellorar o sistema de comunicación científica e o acceso ao coñecemento. O que isto significa é que calquera usuario poderá ler, descargar, imprimir, distribuir, buscar ou enlazar o texto completo dos documentos sempre que se respecte a súa autoría. Ademais de todo tipo de material académico creado pola comunidade universitaria, a través de Minerva pódense consultar os fondos bibliográficos patrimoniais da USC, así como calquera artigo publicado nas súas revistas. O reitor da USC tamén falou hoxe sobre a proposta que a Xunta lle lanzou no pasado mes de decembro ás universidades galegas para levar a cabo unha modificación no mapa de titulacións. Juan Casares Long explicou que aínda non se produciu ningunha reunión cos outros reitores e que se podería tratar algunha solución sobre as carreiras con menos demanda. Iso sí, ten claro que con medicina non hai debate. Estamos a falar daquelas, como digo, que poden ter problemas na actualidade de demanda por parte dos alumnos e, por outra parte, aquelas que, como decía, porque poden estar asociadas a varios centros da mesma universidade ou tamén varias universidades. Medicina é unha titulación única no sistema universitario de Galicia que ten moita demanda e, polo tanto, non tema suxeito ás condicións das que eu falaba anteriormente. Por iso digo, non é un tema que require discusión. Chega xa a nosa axenda cultural con algunhas suxestións de interese pro seu tempo libre. Botamos un ollo tamén ás previsións do tempo para os vindeiros días. Danos conta delas Meteo Galicia. Pedras de Santiago ofrécelle a información do tempo. Mañá teremos ceos anubrados con chubascos máis frecuentes no sur e no oeste da comunidade. As temperaturas mínimas non cambiarán, pero as máximas subirán lixeiramente. O vento será do sur máis forte nas primeiras horas. No sábado os ceos estarán anubrados con chubascos máis generalizados pola tarde e que serán de neve por riba dos 1000 metros. As temperaturas baixarán e o vento soprará do oeste, moderado no litoral e frouxo no interior. Para o domingo agárdanse ceos con intervalos anubrados e chubascos intermitentes. A cota de neve estará sobre os 800 metros. As temperaturas baixarán e os ventos soprarán do noroeste, moderados en xeral. Mañá en Santiago teremos ceos anubrados con chubascos e ventos moderados do sur. As temperaturas manteránse sen cambios, a máxima será de 9 graus e a mínima quedará en 7. No sábado os ceos estarán anubrados con chubascos a partir da tarde. O vento será de dirección variable. As temperaturas mínimas baixarán aos 5 graus e as máximas subirán aos 8. No domingo os ceos estarán anubrados con chubascos e os ventos serán moderados do noroeste. A temperatura máxima será de 8 graus e a mínima baixará lixeiramente a dos 4.
Pedras de Santiago ofreceulle a información do tempo. Ca información do tempo rematan as novas, poden seguir vostedes pendentes da actualidade a través de calquera dos medios do Grupo Correo Gallego. Nos volvemos mañá con máis novas a partir das 8:15 da tarde. Grazas por estaren aí.